Chegamos ao minuto final hoxe con Lorena de Vilagarcía, que está aí nese quinto chanzo. E se os da casa tamén queredes vivir o que está a vivir Lorena neste intre, xa sabedes, 618388087. Escribídenos, poñemos día e hora, e quen sabe se acabaredes levando un bote como que hoxe temos. Xogamos por 44.700 euros. Lorena, imos! Unha cifra ben fermosa que pode acabar nas túas mans, seres quen de facer o que todos queremos. Basta enfrontar a 5 preguntas, como sabes, por cada unha recibirás 100 euros, pero se contesta Lorena as 5 correctamente, levará todo o que hai no bote. Un bote que vai depender das categorías, que hoxe son estas que ves aquí. Imos xogar con Romaría, Caneiros, Betanzos, Río e Mandeo. E temos 60 segundos, sopla Lorena, para levar os 44.700 euros. Ánimo que se pode, eh? Veña. Veña, imos a por todas. E tempo. Romaría, que actor criado en Vigo e nado en Orleáns forma parte do elenco da película Romería? Paso. Caneiros, de que concello ourensán é o escritor e articulista Xosé Carlos Caneiro? Ourense. Non é correcto. Betanzos, en que país está a cidade de Betanzos, capital da provincia de Cornelio Saavedra, do departamento de Potosí? Colombia. Paramos o tempo. A falta de 33 segundos, e veremos se Colombia se convirte no primeiro acerto destes tres. Recordoche que en Romaría temos que pensar nun actor criado en Vigo, nado en Orleáns, e que estivo na película Romería, e en Caneiros sabemos que non é Ourense, buscamos outro concello de Ourense no que naceu Xosé Carlos Caneiro, escritor e articulista. Veremos tamén agora o que hai en Río e na categoría de Mandeo. Continuamos, Lorena? Continuamos. Pois veña, máxima concentración. E tempo, non é correcto. Río, río sagrado para o hinduismo. O Ganges. É correcto. Mandeo, en que continente aínda falan o idioma mandeo? Continente. África. Paramos o tempo. Veremos se África se convirte nese segundo acerto para Lorena. Xa conseguimos o primeiro con Ganges, ese río sagrado para o hinduismo, e a ver se nesta segunda volta, 21 segundos que temos, podemos cazar algunha categoría máis, acertamos algún tema máis. Comprobamos o de África en nada. Lorena, preparada? Preparada. Pois veña, 3, 2, 1... E tempo, non é correcto. Romaría, actor. Paso. Imos a Caneiros, concello ourensán. Paso. E ímonos a Betanzos, país. Perú. Non é correcto. Mandeo, que continente falan o mandeo? Asia. É correcto. Romaría, actor. Paso. Caneiros. Paso. Betanzos, país. Ecuador. Non é correcto. Romaría. Paso. E ata aquí o minuto final de Lorena. Ben xogado, ben intentado, apertando estes últimos segundiños. E 2 de 5 non está nada mal. En Romaría era Tristán Ulloa, o actor desa película de Romaría. En Caneiros era Verín, o concello ao que pertence Xosé Carlos Caneiros, e faltounos Bolivia, que era o país que estábamos a buscar. Andaba na zona. No, pero tirache ben, Colombia, Ecuador, andamos aí pertiño. Faltame ese, sí. Pois foi o primeiro que iba a dicir. E o de Verín tamén o pensei, pero bueno, xa está. Oye, e non estivo nada mal, Non estivo nada mal. 2 acertos que teñen premio, Lorena, 200 euriños que van para Vilagarcía de Arousa, moi ben xogado. E mañá novas oportunidades para gañar ainda máis cartos. O bote sobe, xogaremos por 44.900 euros. E espero que ustedes todos aí. Gracias por acompañarnos. Ata a festa. A mí me faltou moito para acabar en Bolivia,